foi o Bloque Nacionalista Galego quen alertou das consecuencias para o noso país deste decreto. Tomamos medidas parlamentares no seu día para intentar modificalo e volvo a decir, non atopamos o apoio ni do Partido Popular, nin do Partido Socialista, nin no Congreso, nin no Senado. É certo que o Goberno Central arreglou cas empresas eléctricas. Precisamente, recentemente, tivemos ocasión de coñecer a súa opinión a respecto da suba do recibo da electricidade, donde o Goberno xustificaba parte desa suba no recibo como consecuencia de aplicación deste decreto. É dicir, que aproximadamente o 30% da suba dese recibo iría claramente a compensar, e hai que dicilo así, as empresas eléctricas polas consecuencias que terá a aplicación dese decreto. Por lo tanto, até o dai, as empresas, a valoración que nos facemos é que, por lo tanto, efectivamente estarán compensadas e o Goberno con elas vai a cumplir. Pero hai unha segunda parte, que é que o Goberno con quen non cumple é con Galiza, con quen non arregla é con Galiza. Tanto, estamos ao fío de que se consume esta decisión, xa digo, moi negativa, tremendamente negativa para este país. Por lo tanto, para o Bloque Nacionalista Galego, a decisión tomada a respecto do decreto do carbón polo Goberno é inaceptável. Inaceptável que poidamos seguir perdendo empregos no noso país para que en outros lugares non o perdan. E, desde logo, temos que seguir demandando, pero demandando xa casi é, en fin, a demanda, o último aviso, a última demanda, demandando unha posición da Xunta de Galiza, do goberno do señor Núñez Feijóo, activa na defensa do que son os lexítimos dereitos deste país, o dereito a producir, o dereito ao emprego, unha posición activa e non formal, que é o que está facendo neste momento. É a obriga do goberno galego, é a obriga do presidente Núñez Feijóo, para eso é o presidente de Galiza, é a súa obriga por riba da obediencia ao seu propio grupo político. E, desde logo, por riba da connivencia coas empresas. Eu creo que o señor Núñez Feijóo non pode seguir fuxindo das súas responsabilidades día sí, día tamén. E ten que tomar esta posición activa de unha vez por todas antes de que sexa demasiado tarde. Despois, de pouco valerá lamentarse ou culpabilizar os demais. Por lo tanto, para o Bloque Nacionalista Galego, estamos diante dun problema moi preocupante para o noso país. Nós, desde logo, seguiremos cumplindo co que é a nosa obriga, desde logo, seguiremos denunciando e denunciamos o desleixo do goberno galego e, desde logo, tamén ante esta situación, ante o abandono dos intereses do noso país por parte dos grupos políticos de ámbito estatal e do propio goberno, desde logo, só nos queda seguir tamén demandando a movilización frente a esta decisión que, xa digo, si se acaba materializando, vámola a pagar con creces, ímola pagar duramente, e eu creo que non estamos en condicións de seguir pagando facturas como esta, non?